Radio Escaparate. Na Galiza todo o mundo foi votar a Vox. O barco ata ría. Xo tamén por padrón. Bueno, hoxe ven a sección musical, aínda que eu solo vexo, pois non sei, libros, libretas. Hola, perdón, escoitadesme. Iván, se ti non estás, non era que non Espera. podía vir Iván? Espera unha cousa, non podía vir. Podo, pero hoxe deume por facer que este home, que o tipo leva unhas semanas vagueando un pouco e dixe, mira, Eduardo, eu non vou facer nada, se valo facer tú todo. Así que vou, neste tempiño, vou ir por un café, e xa viño ao final e darme unhas, eu que sei, as vosas impresións de como o fixo, vale? Pero... Así que veña, aquí te des. Veña, deixo vos o neno aí, vale? Veña. Tá logo, corazón. Hasta logo, veña. Hasta loguiño. Veña, hasta logo. Outro neno que coidar hoxe. Bueno, pois, como xa ten dito o noso compañeiro, tócame a min hoxe. Contra toda a sección, eu uso as miñas costas. Debo decir que hoxe tes como unhas pintas e máis de intelectual. É que claro, para facer eu só unha sección, teño que facer unha búsqueda de logística e de investigación para poder pois, un despliegue temos traer, aquí. sí, un despliegue totalmente técnico. Bueno, teño todo baixo control. Por Vos favor. credes que teño baixo control esta situación? Eu creo que non. Sí, eu confío en ti, Edu. Veña, Sí, ti toda a nosa podes. confianza en ti. Se vos confiades en min, Capacidade para isto e para máis. Os que nos estén escoitando, poñe de YouTube, porque este panorama é digno de ver. é digno. Continuamos. É digno. Sí, Vou que me quitar estas gafas porque non É veño porque non estades vendo a parte de fora da pecera. non porque... vexo unha merda. Moitas gracias. Hola, que tal? Pero preparáchela ou que solamente tal, estás Eduardo? facendo tempo? No, parece que non está preparada, pero sí que está preparada. Pois que ves a contarnos hoxe terá que ver ca vosa canción. Pois mira, non, para nada, de feito. Estaremos preguntando por que estou só. Por que Iván decidiu non vir aquí hoxe? Deixo non ben claro, para que traballes un pouco. Sí, pero que pasa? Que eu ás veces, pois, estando... Eu nunca fixen unha sección na radio, non? Estando aquí a carón do meu amigo Iván, que é un mastodonte radiofónico, Sí. pois ás veces, é verdade que solapa, é verdade, ás veces digo, pois vou intervir, e acaba pasando o tempo, E non intervés. remata o programa, a sección, e eu só falei de que me gusta desayunar galletas con manteiga. Entón, quero dicir, isto ten que cambiar, vale? Pareceme correctísimo. Parece correctísimo. Pois, como aproveitando a ausencia do noso amigo Iván, trouxen un xogo, un pequeno xogo, vamos a poner uns xoguetóns. Está moi xoguetón o escaparate. Entón, chamei o xogo Caras Costas, dixen, inventeimo hai un minuto. Moi bo nome. Iván, Agora, o de que foi fai un minuto foi mentira, vale? Traina preparada. traio preparado, Iván. Iván está agora cun café de amêndoa destes de baixo que están boísimos. Sí, pero vai no escoitar para asegurarse de que fixeches ben. Explico vos o xogo. Hai Explícanos. fragmentos diferentes de cancións, pero dados a volta. Dai o nome de Caras Costas. E tendes que adiviñar cal é a canción. Son cancións moi coñecidas, pero moi coñecidas, de diferentes estilos, son creo que 5 fragmentos. Vale. Entón, vamos ir co Estades preparadas? Bueno, a min os xogos, se escoitaches a sección de Pedro en algún momento e de Noelia, saberás Nunca que escoitei non esa son o sección. meu fuerte. No, Pois con todo o meu amor. en Chíos e Cancelos xogan moito. Non é o meu fuerte. Non, bueno, na última vez saliume ben, pero non é o habitual. Pero Pois vamos a depende. xogar porque eu anímome, veñome moi arriba. Pero eu Pois, teño unha dúda. dime. Hai opcións, vas Non hai dar... ningunha Oh, opción. voleo pa Ningunha. diante. Eu digo, pois, tentades, eu digo o final. Ok. Despois de tentar ou adiviñar, eu digo cal é. Va, pois Veña. veña. Vamos dalle. coa primeira. Esta é moi sencilla. É a máis sinxela de todas. Ademais, porque creo que esta semana facedes unha canción xa Exactamente. inspirada neste En neste funk, home. exacto. Así que esta era moi... Eu non sei decir o título, sei che cantar, Pois pero... entón non a sabedes, carallo. Funky Down. Funky Down Funky Down. Down. On Funk. the fucking down. Oh, On the da fucking funk. do señor Bruno Mars. Funky Wap. Venga, policía do copyright aquí de repente. Vamos ca segunda.
Eu creo que sei Parece cal é, unha canción pareceme moi árabe ou fácil. algo así, Mi verdad? madre, Ahora que eu creo estamos- É o sei. Despacito, non? É o Despacito do Eu Fonsi, sabía, sí. sabía que era parecíame Luis Fonsi, pero non estaba seguro de que canción era. Pero a que parecía? Ao revés parecía unha canción árabe ou algo Sí, así pero extraño. eu identifiquei-no polo principio e máis polo final do medio. Sí, ás veces Barullo, que sí, que o principio ou o final son os que fan os de Qatar. Veña, que se foi interesante. A terceira, máis difícil, vai de peor a de mellor a peor. Normal. Creo que sei cal é. Cale. Alejandro de Lady Gaga. Toma ya, aí temos. Oba, eu iba a decir Lady Gaga. Alejandro, I like you, babe. Vales, moi ben, moi ben. Ahora quedan as dúas últimas que son as máis difíciles. Vamos agora con... non sei con quen. Vamos. Firework. Que capulla. Firework. Sí que é o principio que os dou a resposta Sí, porque sí, no medio é correctamente. moi difícil de No Dios. medio é dificilísimo. De feito, Pero puxeche unha cara de que carallo Sí, estás é que unha... ao principio dixen, va, esta conozo tal, despois foi como, espera que me perdo aquí. É Tal que eu cual. ao principio foi como conozo, pero non estivo o suficiente tempo como para que me, o sea, ao principio non é tan largo como para que me decate. No medio dixo, non sei que me está contando. E ao final tampouco me axudou moito. No, pois eu despois era Firework. Xa me veo má cabeza aí esa Bueno, ansia. hai máis. Agora vamos ca última proposta, a máis clásica de todas. É un hitazo de Mozart. Bueno, xa Bueno, vamos bueno. alá. Bueno, diz que este Mozart como podía ser unha canción da misa. Cale. A ver, As 4 estacións porque a que conoce ainda non sei As catro, saber. as 4 estacións, As 4 estacións. Ole! Ángela. Cale a tua aposta? Creo que hai unha ola de aplausos aí é que fora da pecera. Estou eu flipando. bailei ballet. Entonces, eu a música clásica oía moita, Sí. pero tampouco identificaba moito. Isto seguro que é música clásica. É música clasiquísima, ademais. Pero- Clasiquísima, das máis antigas do planeta. Eu xa digo, pode ser música clásica, pode ser canción de misa, De misa. Ahora de retrás podíalo colar. Acertei 3, xa me chegou. Pois vamos a escoitar a última que é... Vamos todos en pé, por favor, dalle. Pois aquí, aproveitando... Cuidado con Javier. Acabamos de ver como lle tiraron. Aproveitando esta gran marcha real española, damos a benvenida ao noso pai, ao noso locutor, ao noso artista, ao noso chamán, Iván. Acaba de entrar Iván, tirou a Este Javier home non é daqui. E ademais creo que se equivocou de Sí, Oso. adoita pasar que cando os micros non están enchufados, pois que non funcionan. Claro. Pois está moi ben. Como estuvo a sección? Que tal, amigo? Diga talla, diga talla. Estivo moi ben. Humillaronme un pouquiño, pero todo ben. Eu, a verdade que o café está fantástico, con leite sin lactosa mellora. É de amendoa, como eu apostei aquí. Non é de amendo. Porque non fun a máquina, eu quero cosas de calidad. A cousa de pota. Quere que lle sirva o café? Bueno, Rosa, Loli no. Había algún que me pedía por aí, señor Álvaro, que fixese un teaser, que fixéramos Fixéramos. un teaser Eso, da seguinte canción que será para seguinte luz, por seguinte programa. Hai canción. Temos teaser? No, non o temos. Non hai. Así que, bueno, xa despois desta... Ahora xa te... Iván, hoxe traballaches moitísimo, Verdad, bueno. Mereces o soldo a full. Oye, Eu creo que agora xa debería de ser Eduardo Cabecilla, porque aquí esta sección creo que había tempo que non nos ríamos tantos. Bueno, Hombre, ca se canción de queredes ver, Bota Vox. se queredes ver este... Pero é que nos levámonos rindo bastante tempo, Se queredes ver este despliegue todos os días, eu Foi estou moi disposto. divertida. Pero mira o home, Antes traballe el. como Tía, se que ocurreu a sección, Xosto, ti aquí non traes todo ese traballo, Isto non E non vou sodes... traer tampouco. Non sodes conscientes da merda que hai aquí encima da mesa. Que nos temos que ir, que nos Que nos marchamos. temos Nos vamos. Nos vamos. Pois esperamos a O canción, todopoderoso audiovisual. Pois dinos espero que adiós. me guste tanto a próxima canción como a de Bota Vox. Un funky tremendo para a seguinte semana. Pois ata a seguinte. Pero nada máis. O ser autonomía